Esta é a nova mostra de Diego de Giraldez. O pintor da Cañiza volve a expoñer parte da súa obra no Mosteiro de Poio, algo que leva facendo xa dende hai 36 anos. Unha exposición baseada na corrente nas naturalismo, abstracción e surrealismo. Esta é unha exposición non excesivamente grande porque o espacio, pero bueno, ten obras suficientemente con forza para que sean, pois, que podan ser admiradas aquí no mosteiro un ano máis. A exposición de Diego de Giraldez está composta por un total de 15 pinturas e unha escultura. Esta técnica é técnica mixta. Utilizo o pigmento natural e o que fago é unha forma de acerilo, de disgregalo e acerilo ese pigmento á superficie facendo unha técnica un pouco personal, non? A escultura que está aí pois representa un pouco a influencia da man do home sobre o planeta e o entorno planetario. Esta mostra estará dispoñible no Mosteiro de Poio ata o mes de outubro.